Imos agora con Movie, o Museo do Videoxogo de Cangas que idearon os irmáns Jacobo e Galo Martínez ten novidades. Carlos Pereiro está con nós para contarnos e falarnos desas novidades e desa fin de semana que foi especial para o Movie, non? Claro, claro que foi especial porque abrir despois de tanto tempo, non? Porque a pandemia ao final pois é imposible, fixo imposible a apertura do Movie de un xeito, xa non digo regular, nin irregular, nin de ninguna forma, pois é unha sorte volver a, sobre todo, a vernos nós, a xente, porque, bueno, pois formo parte do Movie xunto con Galo, hai xa tempo que me invitaron a formar parte do proxecto, da fundación, e eu gusto velos a eles, ver a todo o patroado xunto, ver a xente de fora, as familias un pouco, a xente de Cangas, a xente que se desplazou de Galicia para ir hasta, bueno, por todo o país para ver esta inauguración, na que pasaron, pois, creo que contamos máis de 100 persoas ou así. Estás a falar deste fin de semana? Desta fin de semana, si, o sábado pasado, que reinauguramos un pouco o tema do Movie físico, non? Un sitio, pois, un museo do videoxogo, que é o que é. Porque ata agora non habría, non, os sábados? Habría algunha vez moi esporádica desde que creamos así un pouquiño o espazo, mas regularmente ahora sí se vai poder porque se firmou, bueno, foi firmado un acordo, un convenio co Concello de Cangas, co cal podemos ter unha persoa ali, pois para abrir todos os sábados, non? E todos os sábados a partir de agora pois estará aberto en horario de 4:30 a 8. Que tipo de público é o que ven? Son rapaces novos ou veñen pais con fillos tamén? Vende todo, Eu creo que os videoxogos xa están un pouco, como digo eu, por riba da mocidade, porque nós os que estamos aquí, eu teño 30, eles teñen 40 e pico, hai xente de 50 que tamén ven ver o que hai ali, hai de todo. Hai moita familia, iso sí, hai moito pai. Pero o pai non vai arrastrado polo fillo. Non, eu creo que é algo dos dous. Eu creo que o fillo ve as consolas máis novas, exactamente, non? E o pai, pois, sente esa nostalgia mellor por ver os vellos trebellos, non? O bonito disto é que todo está en funcionamento. O Movie non é un museo só para ver ou para ler o que hai ali exposto, non son cadros, son videoconsolas e co cal hai que xogalas, hai que probalas e se pode interaccionar ali con elas. Se pode interactuar, que é o bonito, non? Probar, por exemplo, a Play 5 sí, a última non, pero tamén probar a primeira consola de historia. Isto é algo que... A mellor non saben manexala, a primeira. Pois, sobre todo, rapaces pequenos son os que máis les custa, non? Ver como cambiaron o sistema de controladores e tal, é un mundo un universo de diferencia o que queda xa. Digamos que é un museo único en Galicia e se cadra tamén en España, non? Sí, total e absolutamente. É único na súa clase. E por que é necesario? Porque eu creo que se nós entendemos, non? Ou queremos que o videoxogos é un elemento cultural como tal, tamén precisa ser considerado tal, necesitar ter espazos de seu, non? No país ou no mundo, onde sexa. E un museo creo que axuda a iso, non? Axuda a ter esa visión colectiva, esa visión viva do que é, porque é unha historia complexa e completa, non? No sentido estrito, o sea, falamos de 50 anos de trebellos, falamos de 50 anos de obras que saen, co cal estar aí catalogando, estar aí reunindo, amosalas ao público e divulgalas, pois é importante como mínimo, non? Contextualizar, creo que é a palabra mellor. E eu estou pensando no Movie e como tal espazo e con todos os videoxogos que ten, penso, podría ter un funcionamento similar ao dunha biblioteca. A mellor se pode acceder a préstamos, a levarte un videoxogo para casa e xogar con el, se tes o aparato para reproducilo, claro. De momento ainda non, pero algún día, quen sabe, non? De momento temos un espazo pequeno que vai ser ampliado nos próximos meses, ou estamos intentando crear o que chamamos Super Movie, non? E algún día seguro que o teremos listo, mas de momento a nosa é máis ben unha visita, como dicimos nós, que a xente se achegue, por suposto, logo, todo o que sexa compartir as experiencias a xente, de que nos conten, de que poden doar, sempre animamos a xente a que en vez de tirar os xogos ou vendelos por literalmente 2 euros que lleva a andar, porque moitas veces as tendas non recoñecen o valor real, non? Pois que o donen e pasa a formar parte do colectivo público, que ao final, como é unha fundación, isto é un colectivo protegido por... E hai doazóns? Hai, vai habendo, sí, a xente interésase. Nós, además, sempre, como dicimos, somos moi boa xente, recibimos moi ben as doazóns e estamos encantados de que a xente faga, non? E que doan xogos ou doan tamén aparatos? As dúas cousas. É máis doado doar xogos, probablemente, non? Hai máis número, digámoslo así, a xente encontra nos trasteiros, porque é verdad que a veces as consolas, como que ainda non as usen, a xente quere como conservalas, non? Por nostalgia, por idea.
o que máis nos gusta a nós é saber que se veñen con nós van ter unha segunda vida real. Nos todos os aparellos que temos funcionan. E levache desa sorpresa de que nunha desas doazóns dixera, meu, o que nos deron, isto é unha xoia. Para nós realmente que todo é unha xoia un pouco, que nunca se sabe, o tempo son obras culturais, para nós é tan importante o xogo que máis vendeu como que non vendeu nada, non? E moitas veces ten ese aire de coleccionismo, pero para nós todo ten valor, dende o xogo da Play 1 ao da Super Nintendo ao da Game Boy, non? Son obras que temos que conservar. Porque eu estaba pensando que a cantidad de xente emigrada galega que hai no mundo, seguro que tecnolóxicamente xa levan manexando aparatos en moitos lugares e volven a casa e din, boi, pois mira, eu vou a doar a terra para que o teñas, xa que hai un museo do videoxogo. Sí, pois nos encantados, se veñen xente de fora ou xente que estivo fora e agora que volve a casa, pois oxalá nos traigan aparellos diferentes e que poidamos tratalos e facer que funcionen aquí tamén. A mí non me mires así, que non teño. Bueno, nunca se sabe. Seguro que non tes, que hai moitas veces... cara de pedir algo, veña, doa algo. Todo o mundo ten un trebello na casa. Entón contamos con que a partir de agora, todos os sábados, hai visita posible ao Movie pola tarde. Ademais non fai falta reserva, non é preciso chamar con antelación, por suposto collemos o teléfono, pero non é preciso facelo. De 4:30 a 8 o museo ten as portas abertas, ali na Rúa Andalucía número 10 de Cangas, e todo o mundo será perfectamente benvido. E aí vas a estar ti tamén. Algún fin de semana sí, outros terei que reservarlos para a miña vida, pero sí. Carlos, moitísimas gracias por poñernos ao día do Movie, alegrámonos. Nada.